Bueno, pues eh, lo primero es que estoy muy contento por haber ganado, por supuesto, y felicitar a los jugadores por por el esfuerzo. No, un, un día como hoy donde yo creo que el desacierto ofensivo ha sido nos ha acompañado prácticamente eh, todo el partido. Pues me quedo con con la parte defensiva, no, que el equipo ha sido capaz de pese a no tener eh, pues acierto, no, porque ni, ni siquiera ha sido falta de fluidez en la primera parte contra las defensas mutantes donde empezaban en hombre y cambiaban a zona encontrábamos bueno pues lo que nos dejaban ¿no? los tiros eh, exteriores pero no, no tuvimos el acierto de, de otras ocasiones y bueno pues el equipo ha sabido responder con aquello que no tiene que ver con el talento cuando te falla que es la, la defensa no encajar 68 puntos ante un equipo como este y 20 de ellos de, de tiros libres eh, yo creo que es para, para estar contentos ¿no? Eso eh, lo decía ahora los jugadores al acabar el partido. Eh, ¿Alguno de vosotros está... no ha trabajado, no ha dado lo mejor de sí mismo? Me Decían todos que, que sí, que por supuesto que lo habían dado, ¿no? Entonces, bueno, pues aplaudirles porque el acierto eh, ya llegará, ¿no? Y seguramente si hubiéramos tenido más acierto, pues hubiéramos tenido una victoria más holgada. Bueno, ¿eh? es contar que hemos tenido menos acierto, yo creo, ¿no? Eh, porque si ahora analizamos el partido y ves eh, las acciones de... de Ben la de Will o, los los cinco triples que falla que falla Albertos es que son tiros totalmente solos en Canarias ha apostado a a non dejarnos anotar por dentro, a camuflar, pues empezaban en hombre y luego en determinados momentos ajustaban a a zona y nosotros lo que encontramos eran los tiros de fuera, ¿no? Pues si la ha salido bien porque no hemos metido, si hemos metido Seguramente hubiéramos hablado de. Sí, de no, no, eu estou eu estou super contento sobre todo ca, ca segunda parte defensiva, non, inda que encaixamos 21 puntos no no último cuarto, non, que poden parecer enganosos, que penso que estos 21, 12 ou 10 son de tiros libres, non? Eh, entón, eh se si encaixas 10 canastas en todo un tempo, non? Pois é para estar para estar ledo, non? E eu insistía nos tempos mortos nisto, non, tranquilos. Já meteremos, pero pero seguide, seguide, xogando forte atrás porque vai a ser o que nos dé a, a victoria non? Eh, era difícil explicar, bueno, cando estés só, eh, tires, bueno, mete, non? Pois hai días que metas máis, hai días que metas menos. Creo que fomos bastante inteligentes na, na, última parte do, do, do encontro onde atopamos a Oriol, atopamos a Libon e, e por dentro lle fixemos, lle fixemos dano, non? pero a verdad que cada canasta costábanos eh, un mundo, non traballala, pero realmente atrás estivemos, estivemos moi ben, non é só que me fai estar máis ledo, porque sempre que ser coherente co que pides, non? Se si pides eh, esforzo, loita, as cousas que non teñen que ver co talento, que seguide facéndoas, e o fan, pois, logo eses tiros, eh, cada vez que ben digo, este solo ten que tirar, e cada vez que Alberto este solo ten que tirar, por suposto. Non? Entón, o día que, ten, que teñamos máis acerto, pois, irá mellor. Non? Contento sobre todo porque, ao final, é unha victoria, que é moi importante Para nós, pero como diste, bueno, pues o día que non tes acerto, se si gañas tamén, eso é moito. Pois é, é o que ten, non? É o que ten é, uns días están eles, outro día foron 20 de de salá, non? Eh, cada día chegará é, un xogador, non? É, pola pola forma de xogar de de Canarias, bueno, pues está claro que que estes xogadores se máis tempo con connos e, e entende que ademais son os que estiveron máis tempo na na pista, non? É lógico que que anoten, que anoten máis, non? pero non me preocupo porque eh, penso que ao final vai a ser como todos estes anos que cada semana falaremos de ou oh, se estivo fulano, ou se me engano, bueno é que se si algún deles ten un poquinho acerto é que vai ser os, os 20 puntos sí, ¿no? é un, é un salvador que non se pon nervioso nunca, nunca e ten esa capacidade emocional que é fundamental para tirar igual no minuto 39 que no, que no un, ¿no? pero as catro primeiras accións de Alberto é eh, que son clarísimas, o normal, que vayan dentro, non? Pois, bueno, atopou unhas o, o final, non? Eh, durante o partido e volveu a meter ese triple eh, que mellor dábanos esa vantaxe importante. Pero Alberto, para nós como, como dixemos desde o no primeiro día, un xogador fundamental, non? Pero mira Oriol, non? O xe fixo 20 puntos, igual que o día de Marrasa que xogou moi ben, pero cada día vai aparecer vai aparecer un, non? E, e os novos tamén teñen que ir aprendendo que é esta liga, non? Sobre todo os máis novos, non? Eh, e, e por exemplo, no caso de Ben, falamos de que está na súa terceira semana de pretempada, bueno, pois o outro día foi fundamental Ben para para gañar en Fuenlabrada, non? Pois o bo é o esforzo, o traballo de todos eles, non? É que non non lle podes poñer unha pega ningún e decir, Ten máis acerto o, o próximo día. Eso non é eso non é lexible, os xogadores tiran para para meter, pero o que si é lexible é traballar, traballar, traballar. E repito, cando o equipo contrario tira 26 tiros libres e, e recibe 68 é para estar moi ledo, non? E, e logo ao final o que hai que valorar tamén é decir, bueno, temos tres victorias, bueno, pois. Rapaz, a seguir traballando. Eh, que vai todo moi ben. Un jugador importante, moi importante. Eh Richotti, pois, pues, ha estado moi ben nos últimos momentos porque además cada vez que ha penetrado e había contacto con unos pibos, era falta, entonces ha sido moi inteligente porque ha ha sacado ha sacado esas faltas. Lo de no contar con él, bueno, no no, no, no sé que no dice. No, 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 pois pues claro que contamos con él, si. Sí. Sí, sí, no además ha está moi ben, porque todas as veces que penetrou han sido faltas clarísimas. Cruida a última de de Libón, que está debaixo do aro esperando o quieto. Alguna vela máis. Gracias.